e tamén de en que gastemos. Claro, efectivamente, non é o mesmo gastar, pois, en algo sensato, na comida, etc., que nos temos aí o parente que se nos vai ao casino e se nos gasta en bingo, pois, a cousa é fastidiada, que é máis ou menos o que familias gastan no bingo. Bueno, pero dito eso, ademais, unha familia que teña suficientes ingresos que afurruche gastos, si pode ter alguna posibilidade, bueno, pues ahora como a comprar unha casa, por un exemplo, porque conto con estos ingresos, él di que non. Ideas tan simples, non? Pero él nos conta cousas tan tremendas como esta. É dicir, como se resolve o problema do paro? Tirado. Mira, a cada autónomo que contrata un traballador dolle 3.000 euros. Eu non sei se aquí hai algún autónomo, non? Se o hai, é genial, non? Porque aumentou. Como nos ocorrería a nos, eu de verdad empezo a reconsiderar o programa do Bloque, pero rapidamente. Claro, o problema que teñen os autónomos non é que teñen a posibilidade de contratar, non. O problema que teñen a ver se cando pechan, probablemente, a actividade na que están, non? Entón, os autónomos necesitarán os 3.000 euros ou necesitarán que se reavive o consumo e o crédito, do que falaban. Pero dito así parece genial. Dice, claro, un autónomo contrata a unha persona, logo xa case vamos co paro no Estado. Ideas destas tremendas, non? Bueno, estes días estaba aparecendo tamén este tema, que se aparecía, bueno, máis ou menos o tema de cada había, sabedes que Rajoy, evidente, prefieren non decir as cousas moi claras, non? Lógicamente, a mí me comentaron, como xa, total, está facendo o traballo do Barcabe e os outros, tú non digas moitas cousas. Vai, cada vez presenta así uns programas algo difusos, non se enteran moi ben das cousas, non? Pero, volvo a decir aquilo de baixar os impostos e manter as pensións. Bueno, outra vez a cuadratura do círculo, chicos. Pero si nós tamén queremos dicirvos eso. Nós tamén queremos dicir que non pagades nin imposto e además vades a ter sanidade pública, ensino público de calidade, en fin, ríos de leite en mel. Non é falar de baixar os impostos outra vez aos ricos, non? Outra vez aos mesmos. O mismo que decía Rato, baixar os impostos, e non se sabe que, aos ricos. O povo fritirán a impostos. Vía IVE, tabaco, o que se vos ocurra. O fritirán como están fritindo a impostos. É así, non? Ideas tan tremendas como esta. Xa non vou a falar, por suposto, desde a negociación colectiva e o tipo de cosas que están planteando, porque é para poñer os pelos de punta, non? En calquer caso, a verdade é que habrá que preguntarse para que viría a presentar ese programa electoral a Santiago, non? Porque compromiso con Galicia ningún. Non discutí ningún. E mira que en campaña electoral adoitas a facer, en fin, compromisos e promesas, ese tipo de cosas. Por exemplo, remataré la de unha vez. Pois ni eso. Non podemos ni escoitar ni eso. É dicir, que digo, para que viría Santiago? Creo que estaba pasando o fin de semana. Pero bueno, podemos votar e decir máis de él. Logo temos unha segunda opción que é cabrearnos moito, non? Estamos cabreados, máis cabreados que ninguén, e entón a partir de aí empezar a pensar que, bueno, isto da política é horrible, isto é todo atrapallar, en fin, para qué? E ao final non actuar, e ao final non actuando permitir que sigan os mesmos. Tamén o podemos facer. Podemos incluso cabrearnos antes das eleccións e despois das eleccións. É habitual, Antes das eleccións estaban moi cabreados, moita xente coloca nos gobernos e volva a cabrearse despois das eleccións. Pero eso, resultado así, vou dar, non? Bueno, e temos unha terceira opción, que efectivamente debemos estar cabreados porque temos razón, debemos rebelarnos porque hai que rebelarse e debemos actuar. E en democracia actuar significa naturalmente mobilizarse cando toca, efectivamente, sair unha e outra vez en defensa dos dereitos e votar. Ou hai outra posibilidade? E no caso do exercicio do voto, si non estamos de acordo que está sucedendo que as políticas que están poñendo enriba da mesa e sabemos que van a seguir poñendo enriba da mesa esas políticas, pois habrá que optar por o alternativo, por programas diferentes e por propostas diferentes. E na Galiza, quen haberá alternativa? Pois o Bloque Nacionalista Galego. É que non hai outro. Non solamente porque lideramos, naturalmente, neste país a oposición a estas políticas, sino porque tamén o fixemos no Congreso, no Senado, etc., porque temos demostrado que si optamos
por outra política diferente. Eu vos recomendo a terceira. Depois vos facedes porque vos veñan cá. Pero recomendo a terceira. Claro, hai que actuar e dar o voto a alternativas como BNG para, efectivamente, intentar variar as cousas no rumbo adecuado. Adecuado. Porque vos fixades, vos vou dicir a cousas como esta. Porque tamén moitas veces podemos ir, por exemplo, todos e todos en defensa da sanidade pública. E aí estamos todos, de corazón e ben, defensa da sanidade pública. Pero o que vos quero preguntar é que poderá haber sanidade pública se cambiar o modelo económico, político e fiscal. Se cambiar o modelo fiscal e económico, podremos garantizar o sistema sanitario público. E eu vos digo que é moi difícil. Moi difícil. Non somente sei porque neste modelo xa, como vedes, es que ni se priva. A COE xa o di con claridade, xestión dos servicios sanitarios, o pago, en fin, van lanzados. Pola vía do señor Rajoy, de seguir baixándolle as rentas aos que máis teñen e non plantear ni siquiera cobrarle aos que teñen cargos. E ao mesmo tempo facendo desaparecer postos de traballo, pois esas cousas temos que plantearnos. Claro, frente ao tema da dación en pago da hipoteca caníbal esa que teñen os bancos, pois habrá que intentar modificar a lei hipotecaria. E como se fai? Pois tendo presencia onde hai que ter, con representantes dispostos a pelearse. Claro, e loitar por outro tipo de lei. Estes días estamos asistindo tamén, bueno, e as comisións abusivas da banca, pois habrá que modificar as leis para que non podan cobrarnos por respirar por entrar no banco. E iso require forzas políticas ali sumando nunha dirección determinada. E na Galiza só pode ser o bloque nacionalista galego. Non hai outro. Por lo tanto, iso que temos que pensar cando vamos a, efectivamente, a decidir ou a ter que actuar un día como 20 de novembro. E vou rematando, porque tedes que saber que sempre nos fixan tempos. Eu nunca o respeto. Pero non porque non queira, é que se me pasa por noche. E a mí se me pasa por noche. E sei que me ríe, pasaxe do tempo, que iba a facer, non? Pero vou intentar rematar, non? Bueno, desde logo, a ver, para avanzar na dirección correcta, de logo temos que empezar por intentar regenerar esta democracia na que vivimos. Democracia manifestamente mellorable, non? A democracia onde a libertad de información, de opinión, como sabedes, cada vez está máis difuminada. E non hai liberdade de decisión sin liberdade de opinión e de información. Esta democracia onde Feijóo proíbe os debates na TVG, onde neste momento tedes que saber se está sancionando xornalistas na TVG críticos por o feito de ser. Debates a nivel de Estado, non? Estes días están anunciando o debate cara a cara. Cara a cara. Eu pensaba esta tarde, demasiada cara para tan pouco debate. Francamente. Claro, es que así estamos. Democracia. Tamén, goberno da xente. Quere decir que se elixe a un grupo político e se elixe un goberno, desde logo é para que ese goberno responda a xente. E non para que ese goberno nos este dicindo como nos están dicindo que eles responden al capital financiero, en fin, a la emperatriz Merkel non se sabe quen demos. Democracia, ¿no? E, desde logo, soberanía. Galiza precisa soberanía. Autogoberno. Capacidade de decisión frente a Madrid e Bruselas. Como que non? Cantos anos máis vamos a necesitar para saber que si é preciso ter máis capacidade de decisión autogoberno? O acaso foi nos ben que as políticas estas centralistas, de dereita, en fin, pero foi nos ben. Como non vamos a ter nada que decir cando se fala de sector lácteo ou se fala de baratos? Como non vamos a ter nada que decir? Temos que decir, porque se non estos... que non me iría notando, e se me dan as palabras. Machacan nos hombres. Liquidan nos hombres. Bueno, e o cambio da política económica. Como vamos a poder ter futuro sin cambiar a política económica? Mira, a que non hai que meter a dieta os banqueiros. Non há xente. Os banqueiros, os especuladores, hai que poñerlos a dieta. Están gordos como mundos. Súbelles o colesterol, han reventar como sigan así.
Como vai a ser a solución poñer a dieta a xente? Se ademais é un círculo vicioso. Se cantas máis medidas restrictivas, peor. Vai a economía por pura lógica. Por pura lógica. Ben, e polo tanto, cambiar a política económica tamén para ter como primeiro objetivo o traballo. O objetivo crear emprego, pero tamén valores, porque é o traballo que crea riqueza. Non é a especulación e os fondos de inversión que crean a riqueza. A riqueza só se crea desde o traballo. O que ten moitos cartos é que lles quitou alguén do seu traballo, o que producía o seu traballo. O traballo, non os especuladores, non? Ahora moitas veces, como sabedes, se fala das burbullas. Vos sabedes por que se di burbulla? Porque a burbulla non ten nada dentro. E hai que encher o sudor, as barbas e o traballo e quitándolle a alma a millóns de persoas, porque hai que encher esa burbulla que eles crean. Se nós ponemos 5 euros na finca, mañá non tes 10. Non. Non tes 10. Tes o risco de que se chega a pobreza o billete. O traballo. Bueno, por lo tanto, eso é o que temos que intentar conseguir. E, por tanto, por qué? Volvo a insistir, BNG. Dende logo para dúas cuestións básicas que repetirei. Porque hai que ter peso en Madrid. Sabémoslo todos e todas. Peso. Tanto tes, tanto vales. E a política estatal, digan o que digan, funciona así. Tanto tes, tanto vales. E nós, galegos e galegas, e tamén moitas veces articulistas, un montón de xente por aí, repite esta idea de si fóramos como vascos e catalanes. Pois eu vos invito a deixar de repetir a idea e actuar en consecuencia. Actuar en consecuencia. En segundo lugar tamén, porque esta dereita que ven, que vaya por todas, diga o que diga, poña a cara de santo que poña don Mariano, sabemos perfectamente o que vai a facer, e vai a ser a mesma política do actual goberno e máis. Frente a eso vai a ter que contar, ten que haber forzas de esquerda. De esquerda. Pero de esquerda de verdade. Non descoloridos, rosa. De esquerda. E na Galiza, desde logo, bloque nacionalista galego. E no Estado tamén. Ou acaso pensades que o que estuvo facendo unha política como a que estuvo facendo vai a ter capacidade de ser oposición no vindeiro mandato? Na vindeira legislatura? Que non, que non. Se a primeira que a boca van a decir, pero si eso que fixaxe tira. Ni eso van a ter capacidade. Vamos a ter algúns, que dentro logo levamos anos defendendo a mesma política, non en eleccións. Por lo tanto, nós solamente vos ofrecemos pouca cousa, non? Nós vos ofrecemos un contrato inquebrantable con Galiza e ca súa maioría social. Diferente a los outros que están contratados pola gran banca ou pola especulación. Nós, inquebrantable. E vos pedimos algo que vos dixen ao principio. Pedimos vos que seades agentes sociais, que de aquí ao 20N, de un en un, de familiar en familiar, de amigo en amigo, de conocido en conocido, pois animalos a ir a votar, a ir a apoiar Bloque Nacionalista Galego. Non se arrepentirán, non se arrepentirán. E ademais, fixados, convencedevos que valles a eles a vida, ao noso país, por suposto. Bueno, dito isto, nada máis. Moitas gracias e vos deixo xa con Paco Jorquera, diputado no Congreso, que o volverá a ser o apoio de todos e todas nós e que ademais agora